Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos unha vez máis aquí ao Radar de Rincón de Daniel, programa 45 desta quinta tempada, programa 45, que locura de tempada está sendo xente, que tempada máis guapa, que mes de febreiro, que mes de xaneiro, que principio do ano 2026 estamos tendo, seguimos con moitas conversas porque hoxe vou a ir moi directo, o sea, hoxe non me vou a poñer eu aquí a falar a reflexionar como fago moitas veces, simplemente a reflexión é que ides alucinar ca música de quen temos hoxe por aquí, ides alucinar co disco que saliu. Creo que vai ser unha conversa, sei por que me da que vai ser unha conversa moi interesante, simplemente dicir que, joder, dame pena porque non é alguén que aparecese agora no mundo da música, non é alguén que agora sexa o seu debut, xa leva un tempiño e como sempre digo, joder, parece increíble como un busca música, un descubre artistas, un navega, un encontra, un vai e sempre vai haber un montonazo de talento que leva anos, como digo eu, dando a turra, intentando labrarse un futuro na música, sacando cousiñas interesantes e as temos olvidadas, escondidas e sen saber que existen aí, como me pasou a min co caso hoxe de Ángela Pardal, que xa vou a poñer en pantalla, ven de publicar Campo Caída. Que tal, como estamos? Hola, boas, ¿qué tal? Dicía eu que ti agora está sacando este disco que despois falaremos en profundidade, pero me parece un traballo moi guai, ten moitas cousiñas moi interesantes, pero non é a túa aparición agora, xa levas 4 aniños, ou creo que foi 2022, creo, Sí, cando máis ou menos. no que públicamente, pois hai as cousas non de preparación toda. E eu non sabía da túa existencia. E é desas cousas que non me costa recoñecelo, xa sempre digo, oye, cando ven aquí a xente, e a máis o digo cando estou grabando, oye, mira, non sabía da existencia desta persona ata fai pouco, e me dá pena porque escoitando as cousiñas que fuche sacando, escoitando agora isto, como, ostras, joder, estaba aí, a ti aquí ao lado, cerca, e non sabía da existencia, como foron estes anos? Como está sendo este camiño da música? Pois mira, a verdade é que realmente, aínda que o meu proxecto en solitario como Ángela Pardal empezou hai 4 anos, a miña historia musical vén de moito atrás, non? Eu empecéi na música primeiro co rap, que ao final creo que é unha das formas máis populares de facer música que temos, que eu tiven no meu entorno cando era adolescente, porque poñías o final das cancións deses CDs que deixaban un cachiño de instrumental e lupeábamos e aí así empecéi un pouco na música, non? Rapeando. E despois empecé a tocar a batería, que é o meu instrumento por naturaleza. Empecé a tocar en bandas, non? Toquei fun a batería de Músculo moito tempo, Ai, mira. tive unha banda con Lois de Trajano, toquei tiven outra banda con Alex Casanova de Bayuca. Bueno, estive moito tempo tocando a batería, pero chegou un momento que me cansei un pouco dese formato de banda, porque ao final é certo que as bateristas sempre estamos un pouco atrás, non solo físicamente, sino tamén na toma de decisións, a hora de conseguir que ese proxecto e que ese sonido te represente, non 100%. Entón adentreime pois a producir eu, que primeiro pois puramente con informática musical, cun portátil e un tecladiño controlador. Em, Empecé a facer cousiñas, tiven un par de AKAs primeiro e tal, ata chegar a Ángela Pardal. E dende hai 4 anos sí que como se consolidou un pouquiño máis, empecéi a definir un pouquiño máis o meu sonido, aínda que cambia moitísimo dun disco a outro, que penso que tamén é bo. Pero, bueno, un pouco, pois, por contar un pouquiño, non? Que ao final o meu son tamén ven moi influído, pois, por esa etapa do rap seguramente, hai cousiñas, a etapa como batería en bandas indie, electrónica, dende logo, tamén, pois, o meu gusto, a miña etapa de moverme nos ambientes máis tecno e máis dark do panorama e, bueno, todo vai levándome a este momento, non? Aproveitar, como sempre que teño por aquí algún baixista ou algún baterista, defender e poñer en valor esas figuras que sempre son
as olvidadas, tamén, pois, veces en toma de decisións, pero son as olvidadas polo público moitas veces, que non se lles dá o valor importante, e eu tentei fai un tempo, é como que sempre quero dicir, ostras, é que, sí, o cantante está guai, a guitarra está guai, pero ti a un grupo lle quitas o baixo, lle quitas a batería e ostras, non é o mismo, o sea, que poñer en valor a figura do batería. Totalmente, Porque, ostras, é totalmente. que, joder, aparte, sempre estades aí. A mí me gusta cando vexo formacións que poñen, a veces non se pode polo tipo de escenario e tal, pero cando hai posibilidade que están os baterías en primeira liña, que está todo o mundo seguido en fila, e é como digo, ves, estes grupos molan que polo menos lle dan que se vexa a quen Mm. está aí. Está guai, está guai. Pero Tamén, bueno, eu a verdade é que tocaba bastante forte, co cal nese sentido físicamente sí que penso que estar atrás era casi mellor. indiscutible, sí, sí. Mira, pero joder, mola porque o outro do de batería sí que non mira nada, pero buscando información sobre ti sí que encontrara o do rap. Joder, que evolución máis curiosa, interesante e bonita para min porque é como a demostración de que non se ten por que encasillar nun estilo, nunha cousa, e que a xente vamos cambiando co paso do tempo, ademais. Totalmente. A min fascíname, de feito, eses proxectos ou eses artistas que de repente pegan un volantazo e din: "Quero facer isto porque neste momento vital apetéceme, e vai mellor co que quero contar". Hai moitos exemplos, non? Aquí en Barcelona, por exemplo, Stan Steel, que son unha banda que ahora todos entendemos como unha banda indie, veñen de outros xéneros moito máis duros, ou, bueno, non sei, hai moitísimos exemplos, non? A min a verdade é que me encanta ver como ese egoísmo un pouco do artista de decir, bueno, sei que isto a unha parte do meu público non lle vai gustar, pero que teño que facelo, non? Dan eses cambios que a min fascíname. Para min é imprescindible ter esa liberdade sempre, que entendo que en outras esferas moito máis mainstream e moito máis comerciales xa dependen de números e de cousas así, pero si falamos estrictamente de arte, ten que ser así, non o entendo de outra forma. Aquí falamos moito desto, sobre todo porque a 90% dos proxectos que veñen son proxectos emerxentes, underground, como se lles quera chamar, que xa o de emerxente cada vez me gusta, é un término que cada vez me gusta menos usar, porque xa emerxente, pues non sei ata que punto un é emerxente ou é underground, pero bueno, proxectos autogestionados. E está guai isto de facer o que un quere, cambiar, de repente te apetece romper por completo. Falaba outro día tamén para Mundo Sonoro con Lisa Simpson, con Miriam de Lisa Simpson, e falábamos Ujú. tamén de evolución musical, de que ahora, por exemplo, no último disco, pois hai máis variedade, hai máis cousiñas así distintas, e dicía que ao final a quen lle guste ben, a que non lle guste, dicía literalmente me la suda, porque o que é fan pois vai entender o porqué un o fai, despois igual non o escoitas, pero porque tedes que ter tamén os artistas un pouco dese egoísmo, sobre todo cando non hai esa obligación contractual cunha major nin con nada por medio, porque ao final quen se vai subir a un escenario a defendela, a música, sodes vos, quen Mm, despois eso vai a quedar asociado, o sea, ahora caída libre vai a quedar asociado a Ángela Pardal. E ti dentro de uns anos claro. vas a escoitar e quen ten que estar sobre todo orgullosa de facer eso eres ti, entón Mm. tens que facer o que te apetece e punto. Sí, sí, totalmente. E ademais, eu penso que tamén, por moito que cambie no aspecto formal, si rascas un pouquiño, en todos os meus traballos hai esa esencia, non, de Ángela Pardal. Da igual que sea máis electrónico, máis acústico, para min hai adxectivos que sí que se manteñen, non? Pois, a fantasía, a épica, a emocionalidade. Hai cousas que si rascas sí que hai un hilo conductor. Despois o formal pode cambiar moitísimo, non? Pero ao final tes algo dentro que se mantén, non? Traballo a traballo. Mira, ese momento no que decides dar este paso actual, este paso xa ao proxecto que coñecemos xa como Ángela Pardal, como lembras ese momento de dicir, veña, vou empezar a facer isto, como foron esos primeiros pasiños? Pois mira, o meu primeiro disco como Ángela Pardal, em, a verdade é que foi como un exercicio de liberdade e de apertura moi grande, porque coincidiu ca miña transición de xénero. Entón foi casi
como un altavoz, como unha forma de decir quen son, a vida que quero ter, non? Con música, non? E resultou super doado, a verdade, porque cando tomas unha decisión así, como unha transición tan grande, como que todo o demais parece pouco, non? Entón, de repente subirme a un escenario e facer música da forma que tiña aquel disco, que creo tamén que era bastante rompedor en canto a son e demais, saliu todo moi natural, a verdad, moi era como é o que toca, non? Tiña que sacalo, tiña esa necesidade, fixen o disco, é un disco ao que lle teño un cariño tremendo, as letras falan por sí solas, e por sorte foi un disco co que xirei un pouquiño, tiven a sorte tamén, bueno, eu xa vivía, levo moito tempo vivindo fora de Galicia, pero tiven a sorte de que en Galicia pois tivo algo de interés, puiden ir a Galicia a tocar e demais, e foi moi bonito, moi natural, a verdad, sí. É que, ostras, ten que ser bonito que un inicio musical, un inicio dun proxecto musical vaya asociado a algo tan importante como esa Mm, transición de xénero e a máis imagino que decías ti, claro, isto lóxicamente non me podo poñer nin por asomo na tua pel, pero claro, o cambio de xénero é algo tan importante, unha decisión que imagino que ten que ter as súas cousiñas tamén a hora de tomala, a hora de todo o que pode provocar no alrededor e demais. Claro, despois deso, pois é certo, subirse a un escenario, iniciar un proxecto musical, decidir cantar, decidir facer unha cousa, claro, ten que verse como, pois, bueno, eso, unha cousa máis, non? É como, pois, xa está, xa fixen o outro, pois isto tamén, veña, pa diante. sí, totalmente, é como que aprendes a decidir por ti, dunha forma moi honesta contigo misma, non? É dicir, pois vou facer este tipo de música porque quero eu, ou vou cantar isto como que empezas a darte conta do importante que é facer as cousas por ti, non? Como que despois da transición todo o demais ven un pouco, de corrido. É certo que, bueno, a todos nos pasa, e todos temos que día a día como replantearnos as cousas e decir por que fago isto, fago por min, fago para gustar a outros. É un exercicio que non se fai unha vez na vida e xa está, non? Hai que como ser constante en esto, ¿no? De ser fiel a ti misma. Pero sí, creo que unha transición como esa é un bo punto de partida para darte conta do importante que é, non? Ser fiel ao que sintes, ao que pensas ao teu mundo interior e a túa forma de facer as cousas. É que, joder, o sea, mola, non, vou me centro un poquinho nesto porque é como sempre pasa cosas, sempre te vas a lembrar de ese primeiro disco, sempre me parece un punto que de verdade moi bonito de iniciar un proxecto musical e un proxecto vital, ¿no? Porque tamén, claro, se inicia xa Mm. a vida como ti queres, como ti queres ser, como ti queres sentir. Mira, falaba fai tempo, hai unhas par de meses, creo, con Antonio Irún, un rapaz de Oviedo, que tamén iniciaba o seu proxecto musical a raíz bueno, de cambios vitais, tamén de darse conta un pouco da identidade, de como quería vestir, de como se quería expresar e como quería sentir. E tamén daquelas me parecía moi bonito como lo contaba, non? Porque eu sempre digo que a música é moi liberadora para os sentimentos, a música é liberadora para quen a escoita, é liberador para vos cando escribides cancións, pero ten que ser moito máis liberador incluso cando vai unido todo, cando vai unida a vida, a música, de forma tan directa e brutal como esta. Sí, sí, a verdade é que é un disco moi, de feito, moi visceral, non? Moi de abrirme en canal e soltalo todo, non? As letras son, bueno, hai letras que son un pouco máis naif, pero hai despois tamén hai letras duras, non? De momentos duros, sobre todo do pasado, de cambio e demais. Pero é moi bonito, non? Porque tivo unha acollida, non soupen diferenciar moi ben entre si era unha boa acollida musical ou tamén personal da xente, de alegría por min, polo paso que estaba dando, non? Mezclábase todo e foi moi bonito. De repente escribíame señoras nais de nenos trans por Instagram dándome as gracias, dicindo que bonito, que naturalidade e demais. Para min era como xa está, isto xa está, sabes? Da igual si toco pa 10 ou pa 100, isto xa é increíble, non? Xa é o Entón, éxito. pois,
Foi, sí, total, total. Ao final eu penso que para min e cada un ten a súa visión, non? Eu primeiro quero conectar conectar de verdade ca xente dunha forma profunda e despois si podo conectar a máis, mellor. Pero conectar a miles de personas sin ningunha desas miles conecto de forma profunda, para min sería un fracaso artístico, non? Entón, si conecto con 10 persoas, pero dunha forma profunda, para min é un éxito artístico. Eh, e creo que o consigo, vaya, con ese disco conseguino e creo que me sigue pasando. É que eu sempre direi, lóxicamente, hai un éxito monetario, hai un éxito en canto a números, hai un éxito en canto a encher recintos, hai moito tipo de éxito para min. Hai éxitos, sacar un disco xa é un éxito para min, encher unha sala con 20 personas é un éxito porque hai 20 personas que queren verte, conectar, por exemplo, como ti conectaches con ese traballo, ser un referente, ser, pois, ao final, o que fai falta, non? Que fai falta xente, pois, que de paso, como dices ti, que o conte tan abertamente, que inicie proxectos musicales da forma na que ti o fixeche, para que outra xente, pois, vexa capaz, e sobre todo nenos e nenas que queiran, bueno, que tamén, que dubiden de que decisión tomar na súa vida ou de como facelo, que haxa referentes, con que haxa un, dous, tres, catro ou moitos máis, pero eso xa é un éxito absoluto, o sea, Sí, eu creo que total. a túa carreira, máis algo do que poida pasar no futuro, eu creo que se pode considerar con todas as letras exitosa por xa solo por ese comezo e esos comentarios que recibes. Sí, para min vai un pouco desto, non? A verdade é que, non che vou mentir, encantaríame encher estadios, obviamente. Tampouco sei se a miña música será nunca para eso, pero creo que é moi perverso e moi perigoso mezclar arte e números. É moi perigoso. Creo que os números non deben ser ningún indicador e creo que o arte non debe prestar demasiada atención aos números, porque senón volvese todo en produtos de Mercadona, non? En consumo masivo, deixa de ser arte para ser entretenimiento, con suerte entretenimiento, senón pasatempo ou moi perigoso. Todos caemos, a veces, quero decir, cada vez que saco algo, pois vas aí a ver as métricas, bueno, é moi complexo, pero intento cada vez miralo menos e pensar, isto o día que o gravei flipoume, sabes? E xa está. Hai pouco pasoume algo moi concreto que tamén, joder, pensaba, mira, eh, de casualidade coñecín a un grupo de Texas de 4 rapaces que deben de ter 20 anos. em, Entrei a escoitar a súa música en Instagram e tal, perdón, en Spotify, e tiñan como, non sei, 50 oyentes mensuales, sabes? O sea, moi pouco. Pero é un grupo, para min foi o descubrimento de 2025, o sea, encántame, poño a todas horas, poño en bucle, poño para conducir, poño e digo, joder, o sea, si eu conectei tanto con este grupo que teñen tan poucos oyentes e demais, o contentos que estarían eles, non? Unha persona noutro punto do mundo conectando de esa forma e pensaba, joder, fago música para isto, sabes? O sea, porque igual en Brasil hai unha persona, hainas, escoitando a miña música e son tres, pero joder, sabes? E de repente ves que hai unha canción de repente olvidada do disco que o 90% das reproduccións son eu que sei, en Portugal. E dis, joder, pois hai unha persona en Portugal que a pon en bucle todos os días, sabes? Non sei, entón Sí. é un pouco romántico, pero a min sírveme, sabes? A ver, é un pouco Pensalo romántico, así. é un pouco romántico, pero creo que todos os que facemos algo, no teu caso música, eu contido musical, é unha cosa clara, o sea, se, se os números non nos importasen nada, cero absoluto, non publicas nada, porque ao final quedaste ti e xa está. O sea, os números dunha maneira ou outra importan porque lóxicamente queres que a xente pois conecte contigo, que escoite a túa mensaxe, que sepa do que faz, lóxicamente queres que eso pase. Pero pois esta cousa de ao final, mira, quedaste con unha persona. Joder, pois mira, unha persona. A min outro día fixen unha conversa con Tona, con Migi, o antigo cantante de Trebutorina, publico a conversa, Ujú. e me escribe unha persona e me di: gracias por esta conversa con Tona, xa me interesaba o proxecto,
pero despois de ver como falou contigo, de como contou as cousas de forma tan natural, agora sei que cando teño oportunidade vou ir a ver ao seu concerto. A conversa ten 50 visitas en YouTube, 30 en Spotify. Moi poucos números para o que se considera éxito, pero a min esa mensaxe foi como, vale, o sea, hai unha persona Claro. que decide ir a ver este proxecto porque viu a conversa. Punto. O sea, É que a clave é esa, é unha persona, non un número, é unha persona. porque penso que Eso hai que verlo así, sí. e o que dicías ti encher estadios, quere, lóxicamente, oxalá puideses encher un coliseo, oxalá puideses encher un palau, oxalá eso pase no futuro que sería maravilloso e creo ademais que sería un punto moi positivo de cara á nosa sociedade. Creo que tamén sería un indicativo tanto musical como socialmente. Pero ao final, lóxicamente, cando hai cartos, pois o que se igualmente nos cambia a todos e pode ser. Pero é certo que encher a mellor 15.000 personas nun recinto que igual desas 15.000 personas 12.000 solo van por dúas cancións que son mega famosas que nin entenden realmente o que ti queres contar e claro, é certo que vas gañar seguramente cartos, pero faltaría esta conexión, esta cousa de cercanía que, ostras. Sí, totalmente. Bueno, todos vamos a concertos e vemos un pouco o que pasa nos concertos, non? Eu penso que a música en directo é das manifestacións en vivo de artísticas máis depreciadas, non? Agora mesmo, é dicir, em, ninguén vai ao cine e se pon a falar por teléfono ou de botellón no cine, non? Ou a un espectáculo de danza ou ao teatro ou podes ir con máis interese ou con menos interese, pero vaise con outro respeto. Pero os concertos é unha pena. Eu penso que xunto co cine, que ao final moita máis xente tamén co cine refírome en casa, que moita xente si se pon pelis de fondo, está co móvil, pero non molestas a quen o está facendo nese momento, non? Xa che digo, nun teatro ou nun espectáculo de danza non se nos ocorrería xamais. Sin embargo, vamos a un concerto, eu cada vez paso peor, cada vez son máis intranxixente, é que vas a concertos aquí en Barcelona, festivales xa evito, porque ves a xente dando a espalda ao escenario, facendo botellón, que digo, paréceme ben, pero vaite para atrás, non estes diante. Claro. Entón, pues bueno, e isto viña, pois pues non sei a que viña, pero tiña que decilo. No, tiñes que dicilo e recollo o guante porque eu fun a ver, por exemplo, outro día as Heinz aquí no Garufa na Coruña. O 90% da xente estaba moi a tope co concerto, pero había un Ujú, grupiño de 4 homes ali falando todo o tempo en corrillo que como acabas de pagar 20 pavos por unha entrada, supoñendo que pagaches e non estés invitado por algunha marca cervecera ou pola sala ou o que sexa, pero 20 pavos de entrada que se quedou moita xente fora sen poder entrar e ti estás todo o concerto, porque non é un momento que se falas cun colega, comentas unha cousiña, vale, unha ujú. circunstancia puntual, pero todo o tempo falando era como, ostras, ou por exemplo fun a ver a Sensenra no Coliseum e era todo a xente de pista falando todo o tempo, pero que hubo un momento que cando cantou a canción que non me sei o nome, pero a que ten en galego que Ujú. sacou había xente que na grada que empezou como a facer o para que a xente se calase e eu tiña al lado un que se mirou para a grada como para facer gestos de calade, o sea, porque estaban facendo que calase o resto de xente e era como ostras, no, o sea, Sí, no, eso no cine fala alguén e automáticamente esa persona vese fora, casi, na música, nos concertos vese como normal, non, joder. sí. E non porque a música merece respeto e os que subides a un escenario merece respeto, ademais. Mm, sí. Bueno, ao final este capitalismo tan bestia que estamos vivindo ten moita culpa, non? Creo que a música xunto co cine en plataformas e todo isto son os que máis se lanzaron de cabeza a este capitalismo de consumo un pouco, desalmado, non? Entón, pois bueno, Mira, ah, ti estás presentando Caída Libre, vou a campo lembrar... caída, Que? Caída... campo caída. E por que acabo de decir Caída Libre?
Hostia, acabo de quedar fatal. No, non pasa nada. Non é mal nombre, non é mal No, nombre. pero que non sei por qué, o sea, aparte o teño, o sea, aquí aberto no Spotify, o sea, estaba lendo o título, pero non sei por qué dicen que é da libre. Bueno, non pasa nada. Son así de tonto. A portada está debaixo da miña cámara, e na descripción está o enlace para que vayades a escoitalo, este campo caída. Para que mal acabo de quedar, por favor. Aparte, isto non o vou a cortar, o sea, isto vai quedar así. Vai quedar a Non miña pasa metedura nada, home, faltaría máis. de pata. Como te sintes con este traballo fora? Como están sendo estas primeiras horas, estes primeiros momentos de telo publicado e xa todo o traballo que hai detrás, pois que vexa os seus frutos? Pois mira, a verdade é que xa tiña moitas ganas de que salise, porque ao final é un disco que ten casi un ano dende que acabei de gravalo. Despois, bueno, pois o traballo de mezcla e de mastering e demais, pero ao final está listo dende hai bastante tempo, pero bueno, eu cambiei de sello discográfico tamén, e de feito o primeiro single saliu con Raso e agora estou con Discos de Menta, o verán de por medio, non sei que, non sei canto, un ano de golpe, non? Entón tiña moitísimas ganas de sacalo. Estou moi contenta porque de feito eu xa levo uns meses traballando en cancións novas para un disco novo. Isto ten que rodar porque senón atascanse as cousas, xa se van xuntar unhas cancións con outras, xa non sabes que vas levar ao directo, entón tiña que salir xa e estou un pouco como aliviada, non, nese sentido. A xente está gustándolle moito. A min encántame, é un traballo no que tomei moitos riesgos a nivel de sonido. Ten moito traballo de guitarras, de sintetizadores, de melodías, de armonías de voz, hai moitos riesgos, hai cancións con bastante experimentación e demais, hai cancións máis oscuras, máis enérgicas, máis pop, máis tristes, hai un pouco de todo, non? Foi moitísimo traballo. Creo que un disco no que puxen moitísimo traballo. Ás veces penso que non sei si demasiado. Em, Cando hai uns días, cando xa estaba a punto de salir, pensaba: "Buah, é que estas cancións novas que estou facendo, isto vai ser guitarra e voz, porque isto é agotador, non, demasiada producción, demasiado mezcla, sintes, non sei que, sonidos". Pensaba: "No, no, o próximo disco vai a ser guitarra acústica, voz, super lo-fi, e pa diante", non? Seguramente non acabe sendo así. É que íache dicir eu, solo polo que, claro, únicamente por este campo caída, vamos a dicilo ben, campo caída, dame a pinta de que non sei se seguirás esta liña ou darás outra reviravolta, pero tenme pinta de que non eres alguén que sexa capaz de facer algo simple, o sea, algo de solo unha guitarra e voz, creo que non serías capaz de facelo, non sei que me dá que che gusta complicarte a Bueno, non vida. sei. Aí hai maquetiñas xa de cancións novas que están con guitarra e voz, e o bonito é que funcionan moi ben con guitarra e voz. Entón creo que vai ser un dilema moi grande, porque a xente que ya se enseñei, a colegas músicos moi cercanos e tal, dime: "É que eu deixarías así xa, que están perfectas e tal". Digo: "Xa, pero bueno, eu que sei, eu tampouco canto super ben, igual si lle meto por aquí algo, tal, non sei que, enmascar un pouco". Pero non o sei, pero non sei, ou probablemente haya mezcla, igual hai cancións que se queden pois máis lo-fi, guitarra e voz e tal, e hai outras que lle meta todo tipo de rollos, non? O que sí que podo adiantar que vai ser un disco en galego, 100%. Non só un disco en galego, sino como un disco galego, non? Un disco que fala de lugares de Galicia, de costumes de Galicia, de xente de alí, de todo de referencias de alí, non? Un pouco unha homenaxe a Galicia, a lingua e a terra, que ao final as que estamos fora, non sei, como que xa levo uns anos que cada vez me pica máis e digo, ten que ser, xa está, vaime costar máis porque ao final non é a miña lingua materna natural, pero está quedando moi bonita, a verdad. Digoche unha cousa, falarlo falas xeñal, O sea, non... Sí, bueno, Non creo que dos dous creo que falo peor eu galego, o sea, digo en serio, o sea, que nesa parte non no, creo que haxa problema,
Intento. O sea, eu nacín en Galicia, son galega, pero a miña familia non, entón na casa non o falei, pero bueno, ao final estudiei en Galicia e todo, así que sí, pero Pero mira, este campo que deu un disco, son 37 minutos, según estou vendo aquí, 10 cancións, casi 40 minutos, que agradezco a duración de 40 minutos que hai contido, hai cousiñas. Pareceme un disco primeiramente que se pode escoitar de principio a fin e pasoume unha cousa que é o que pa min, personalmente, do meu criterio musical, é un disco redondo que é que o pos de principio e cando me din conta digo, ostras, pero esta canción xa escoitei e miro e iba outra vez pola segunda canción e cando Ah, me pasa eso pa min é un éxito de disco porque é como non se me fai largo, sabes? É como volvo a empezar pero non sinto ni que sexa repetitivo, sabes? Notei que era digo, ostras, vale, isto escoitei pero non se me fai pesado escoitei as 10 cancións seguidas ou as 10 pistas seguidas e ten cousiñas que animo a xente se alguén está vendo ou escutando esta conversa e non sabe de ti, non escoito a tua música, que vai a facelo porque ten moitas capas, ten moita produción, é certo que está moi producido, pero non está sobreproducido. Queda tanto a parte musical como a parte vocal cun combo moi guai, non sei como explicarlo. Levo intentando, antes da conversa, como poder definirlo, pero é como, non sei, ten moitas capas, pero moi ben xuntiñas, moi ben ujú. engrasadas, e algo moi distinto, seguramente hai moita xente ou máis xente facendo cousas deste estilo, non sei, non vou aquí a decir que eres a única, pero sona moi distinto a moita música que hai, Mm. sona moi experimental, pero sona moi ben. Pois moitas gracias. Para min é un halago, sí. A verdade que cando fago música tampouco pretendo que sea como diferenciarme dunha forma forzada ou artificial, ¿no? Pero ao final sáleme así, non? Intento poñer ese imaginario, todo o que levo dentro, ese optimismo, esa épica, esa fantasía, como esa esa mirada infantil que teño, porque teño unha mirada infantil 24/7, casi diría. Intento poñelo todo aí, non? E ao final creo que é a clave un pouco do meu sonido é ese rollo, non? Ese xogo, esa como un pouco despreocupado, que quizáis é o que che dá a ti ese rollo de vale, está moi producido, pero non demasiado, porque tamén me permito o erro, o xogar e o probar, creo que está un pouco aí o equilibrio, non? Ten moita produción, eu son unha persona que tamén me gusta aí poñerme e buscar o sonido ben e demais, pero como teño tamén ese rollo como un pouco de que isto é un xogo, hai que divertirse e tal, non? A mí é unha frase que me gusta moito que, non sei quen a dixo, pero que di algo así como que a vida é unha cousa demasiado importante como para tomala en serio, non? Pois eu intento aplicar eso á música, non? A música é demasiado importante como para tomala en serio, non? Mm. Si non o disfrutas, isto non ten sentido, non? E creo que aí está a clave dese que non parezca sobreproducido. Perdona un momento que vou a acender a luz porque que nos estamos quedando a oscuras. Ai, a ver, estaba se vendo bastante guai. Eu estaba mirando, estaba se vendo guai. Non che ¿Sí? vou decir nada por ahora, pero así queda moito mellor, que aparte aí están as plantiñas, está aí detrás tes un fondo ben Sí, curiosiño, a verdad, estou que as plantiñas. estou no estudio aquí. Tiven como ver algunha cousa para que se vira un pouco máis bonito, pero sí. Pero aí coa guitarra ao lado, o sea, queda ben profesional, ben... Sí, a verdade, vese moito menos do que por aquí hai cacharros por todos os lados ahora mismo. Encántache entón o que é todo produción, o que é toda esa parte. Claro, esa parte que no público non sabe ou non quere saber ou non se preocupa por saber, lóxicamente que a xente escoita a canción e dalle igual todo o que hai detrás, non, pero esas horas de estudio, esas horas de bucear en sonidos, esas horas de bucear en como facer as cousas, é algo que a ti te apasiona, non? Sí, sí que me gusta moito, non? Tampouco, non sei como dicilo, ás veces, pásome un pouco, non, de horas aquí. Por exemplo, o primeiro disco, Alas, saliu, creo que tiña
por aquel entonces un sintetizador solo, un Arturia, fíxeno todo con ese mismo sintetizador, e quedou como quedou, bueno, era todo digital, non había nada grabado out of the box, como se di, era todo un sinte e o resto todo ordenador, as voces gravei na unha casa, mezclei eu todo, foi moito máis directo e máis fresco. A verdade é que a veces vas aprendendo máis cousas e queres poñelas todas aí, non? Pero creo que tamén está ben, inda que saibas facer cousas, non enseñalas, non? Quero decir, bueno, podría este sonido darlle mil voltas e sonar mellor, pero si xa está ben así, sabes? Creo que é importante tamén saber parar, porque e sobre todo ca axuda do digital hoxe en día que é un pozo eso sin fondo que podes perder a vida buscando sons aí, non? E ás veces, cando a canción xa transmite o que está, pois xa está. Se é que o primeiro sinte que probache sona ben, pois pa diante. Pero sí, sí é certo que me sento aquí, em, e vanse as horas. Ademais, gústame pois tamén ter como instrumentos raros ou de xoguete ou percusión analógica ou teclados extraños, antiguos, probar cousas. Gústame bastante porque tamén un pouco a forma de conseguir o teu sonido, non? Si vas a comprar a mesma guitarra que todo o mundo e o mismo pedal que se pon de moda porque o está usando McGee ou non sei quen, e todas as guitarras ahora queren sonar a McGee, non? E de repente digo, ok, pero para mí non me sirve, non? Entón, sírveme este ampli cutre dos 80, non? Que gústame moito bucear desa forma, non? De xogar e de sí. Que ademais é o bonito e o complicado do momento actual da música, non? Que é certo que saber parar ou saber solo vamos a bucear nesta parte do océano, non nos vamos a poñer a buscar miles de sonidos ou miles de cousas, pero ao mesmo tempo permite máis amplitude, permite poder facer máis cousas e bueno, xa non querer distinguirte de por sí, senón facer algo que a ti te sone distinto, a ti te sone como queres como Ujú. como eres capaz de dicir paro xa, non vou tocar máis na canción, isto é o que vou a presentar? Costache moito tomar esa decisión? Sí, moito. É algo que teño que poñer remedio, porque cóstame moito. Cancións que xa estaban mezcladas e masterizadas, despois dun tempo dixen: "Uf, no, é que creo que esta voz igual, si lle metemos unha doblada por arriba, non sei que", cóstame moito. Eso que neste disco, pois contei ca axuda de Ferran Resines, un técnico, bueno, un músico de aquí de Barcelona, moi mítico da escena que onde gravei parte do disco no seu estudio además, deixeime un pouco tamén que el me puxera o freno ou que el tirase de min tamén noutras ocasións, que eu igual decía, vale, xa está ben, el me decía, no, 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 vamos a repetir tal, ¿no? Intentei delegar un pouco, pero cóstame moito. É algo que si o penso agora mismo que acaba de salir o disco, diríache que me encantaría o próximo facelo sola eu, sabes? Probablemente non sexa así, pero agora mesmo como que cánsame bastante isto. O non ser capaz de poñer freno, delegar, traballar con outras personas. É moi complexo cando queres buscar algo tan personal e tan Aí está. tan teu e tan propio, cóstame moito, non? Tes esas cancións como se foran fillos, que van ir cos abuelos e os van malcriar, non? Mm. Entón, non sei, sí. É un traballo a facer e un apartado creo que a mellorar un pouco, polo menos. A ver, eu non sei se tanto a mellorar ou non, pero sí que entendo moito o que dis ti, porque ao final eu sempre digo moito isto, non? Xa o dixen antes, pero de música, hai música vacía que non ten un contido máis que simplemente facer gozar, bailar e que a xente desconecte, e hai música con mensaxe, hai música que busca transmitir, hai música moi persoal. E a primeira é relativamente fácil de producir, relativamente fácil de gravar, xa está, se busca un sonido concreto que faga que a xente se mova. Non pasa nada se perverte un pouco o que era a idea inicial co que vai a ser o final. Seguramente non pase nada. Pero pois esta música como a túa, música con identidade, música que xa na túa cabeza xa está creada para ser dunha forma máis ou menos concreta,
que ti podes pasar por un produtor que sexa o mellor produtor do mundo, a mellor persona que sepa facer cousas, pero igual perverte o que ti tes na túa mente vai facer que sone increíble, igual sona mellor que nunca e vai ser a mellor canción da historia en cuanto a sonido, pero igual ese sonido que sale non consigue ou oculta, mellor dito, o que ti queres transmitir, a letra que ti queres contar, e eu entendo que coste tamén traballar con xente en casos como o teu por eso, porque igual mañan encontras un produtor que igual é o peor produtor do mundo, pero conecta contigo co que ti queres transmitir e traballas con esa persona dunha forma Mm. increíble, que pode pasar, se conecta xa non só musicalmente, senón intelectualmente, personalmente contigo, pois igual aí sí que diste, vale, ahora sí que podo traballar con outra persona dunha forma ben bonita. Mm. Sí, é moi complicado, é complicado. Al final, o que dis ti, que igual ese produtor pode facer que sone mellor, pero claro, ese mellor é moi subxectivo, non? Quero decir, eu non me imagino cancións de Daniel Johnston ben producidas, sabes? Non as quero, é que non as quero, é que gustanme así, sabes? Transmíteme máis así. Ou cancións de, vamos a algo máis actual, de Mac DeMarco, por exemplo, sabes? Como producidas por Frank Ocean, de repente, non? É como... Para min non me vale, é moi subxetivo, sabes? Para min de repente o gallito ou un golpe na caixa que dá máis no aro que no parche ou transmite máis. Sí. Volvemos ao mesmo, non é arte. Creo que eu tiña un profesor de galego en Padrón, onde son, que decía sempre unha cousa que decía: "A perfección quita o bon". Non é un pouco... E ao final, bueno, pois encontrar un produtor que tampouco se obsesione ca perfección e que a súa idea de mellor sea a mesma que a túa, non que as frecuencias estén todas perfectas ou que este super equilibrado ou que vaya a sonar ben en todos os dispositivos ou non sei. Eso está moi ben, pero de repente se a min o grave me distorsiona un pouquiño, faime cosquillitas, sabes? Non sei. Entón é moi subxetivo. Eu E sei. coincidir con alguén nesa subxetividade é o difícil, porque coincidir en que 2 máis 2 son 4, eso é moi fácil, non? Pero Sí. isto é moito máis complexo, entón non sei que pasará. Aproveito para mandar un saludo dende aquí a Ferran. Ferran, te estim, muchas gracias, eres un crack, pero ya hablaremos. Sí. No, claro, a ver, son cosas que normal e lógicos, ao final xa está, non se conecta de outra maneira, pode ser a xente traballar genial. Eu poño un exemplo, a min teño moi claro cada vez máis que a imperfección na música encántame máis que a perfección. Sobre todo nos Mm, directos. A min mólame que os directos teñan pequenos erros ou pequeñas cousas que se escapan un pouco do control, non? Esos gallitos ou esas fallos de notas que como que me dan outra gracia. Poño un exemplo, o grupo meu favorito por riba de todo o mundo, seguramente sexan o grupo ou dos grupos máis imperfectos en canto a voz ou en canto a como tocan, que son Estopa. David non ten precisamente a mellor voz do mundo. O José cando canta, mm, dende logo que tampouco ten a mellor voz do mundo. Pero a mí me transmiten, o sea, a mí me mola claro. a música que me transmita algo. Eu escoitando o teu disco sinto cousas. Entón, unha persona diría que un disco de 10 todo perfecto. Pois seguramente non. Eu se teño que poñerlle unha nota, pois un 8 tranquilamente lle vou poñer porque me transmite cousas e se me fai moi ameno de escoitar. Ten erros? Pois, eu que sei. Que Mm, o erro, tamén te digo a cousa, os erros é porque nos dixeron que era un erro. Se, claro, se, total. se un gallo, alguén fai 20 anos di que ter un gallo cantando, eso é poñe un nome distinto e é unha maravilla, ahora mismo todo o mundo estaríamos facendo gallos porque é o que marcan os Mm, estándares. sí, sí, total. Ademais, bueno, non sei, as persoas somos imperfectas, non? E tratar de facer algo perfecto é como xa ir en contra, non? E depois Estar remando en contra todo o rato. hai outra cousa, querer facer unha perfección en estudio ou facer algo en estudio que sexa mega guai, cando despois igual os directos, polo que sexa, tampouco van a ser mega guais, a min entendo que queira sonar guai en estudio para que a xente te poida escoitar, pero dame algo que se poida acercar entre comiñas aos directos. Dame, se Ujú. despois estes directos non van a ser
iguales, non me vas a chegar a facer ese sonido, nin a facer exactamente o que hai en estudio, non me o fagas, a min personalmente, o sea, cada un Ujú. o que queira, pero prefiro que me ensines xa en estudio o que vai a ser o directo, o Mm, que podo encontrar. Me gusta moito máis a min. mm. Sí, é máis, bueno, iso xa é unha decisión Sí, de eso, cada un, non? Pero claro, eso, aparte, tamén te digo unha cousa, eu aquí, unha persona que non sabe tocar, que non sabe ni sequera dar palmas, que non sabe escribir, dando leccións ou dando ideas de como facer as cousas, tamén te digo que son aquí bueno, un home querendo falar de cousas, non, son unha persona que tengo a miña idea, pero lógicamente cada un sabe, eu non sei. Eu fago control total. musical e escribo de música, pero de música teño idea cero, sempre o digo, sempre o digo. Pero mira, volvendo un poquinho a este campo caída, que por si acaso volví a ler o título que teño aquí, digo, non vaya a ser que a volva a cagar. Non che vou a preguntar exactamente por cada canción, non quero que me expliques exactamente de que vai cada tema, non quero esa explicación, pero sí quero que me contes un pouquiño que é o que buscas, ou que che gustaría transmitir con este traballo. Wow. Complicada, eh? Sí, claro, o sea, é que hai cancións de todo tipo. Hai cancións em, que falan de soños ou incluso de pesadelos. Hai cancións que falan da miña visión que teño de certos temas ou como intento habitar o mundo ou como intento habitar a cidade. Hai cancións que falan sin querelo de outras personas. Creo que non hai como non sei se hai un hilo conductor a todas as cancións deste disco en canto á temática ou en canto á intención, digamos. Ao final o hilo conductor é a miña forma de ver as cousas, non? Son unha persona super optimista que incluso nas cancións tristes acaban por explotar dunha forma alegre ou bailonga. Em, mm, entón creo que un pouco a intención pode ser optimista frente a todo, non? eh, Darlle rienda suelta ás cousas bonitas e as ideas bonitas que tes na cabeza, pero tamén ser capaz de frente ás malas, pois velas de outra forma, non? Igual eso podría ser un pouco dándolle un pouco así a volta, pero Que, non había como unha intención de teño que facer este disco porque tal, non? Non, empecé un pouco a facer cancións, a falar de cousas que me pasaban neses momentos ou de cousas que tiña aí de hai tempo, ou de cancións que tiña atascadas que quería darlle forma, foi un pouco así, máis orgánico, non tan conceptual nese sentido. quizás unha boa forma de traballar tamén, non? Sen ter que centrarte nunha cousa exacta, senón que a mente che vai dicindo, che van saindo as cancións e lle vas dando para adiante. Sí, sí, totalmente. O sea, hai, por exemplo, Alas sí que foi un traballo moito máis conceptual, non? O meu disco da transición e demais, pero porque o momento mo pedía así, sabes? Pero incluso Flores Tecno e Poesía tamén, pois foi unha etapa un pouco oscura na miña vida e todo está un pouco envolto desa desa enerxía, non? Aquí a enerxía é moito máis alegre, máis optimista, máis fantasiosa, máis onírica. Un pouco todas as cancións teñen un pouco deso, creo, non? Desa fantasía, dese xogo, dese mundo dos soños. Sí que transmiten máis alegría, non? Sí que escoitas o disco e non teño a sensación nas escoitas que lle din agora de pena, o sea, non me transmite as ganas de cortar as venas, non me transmite o que o mundo é unha merda, así que tanto a música, como a voz, como a Ujú. letra, así que o conxunto é como guai, vitalidade, non? Sí. Me alegra tamén vendo un pouco a evolución, non? Que tiveches de sacas o disco ca transición, tes ese momento un pouco oscuro de por medio e agora nos encontramos cun disco moito máis vital, moito máis alegre, moito máis positivo en grandes Ujú. rasgos que imagino que tamén
ten que ser guai, non? Estar no momento no que estás, que imagino que tamén pinta a que un bo momento tal e como se transmite no disco, non? Sí, bueno, por lo menos no momento de compoñer as cancións, porque ao final sabes como vai isto, si Sí, vas a sí. compoñer hai cancións que teñen, pois igual teñen máis dun ano e medio de que están compostas, non? Entón, sí que é certo que cando fago un disco intento compoñer todo rápido, non intento dilatalo moito no tempo, porque non me gusta que haya como demasiados altibaixos emocionais dentro do proceso de creación, non? Cando empezo, pois, por lo menos o que son as letras, as ideas principais da música, os acordes e demais, intento comprimilo no tempo o máximo posible para explotar ese momento que esté vivindo, non? En este disco, pois pasou un pouco así tamén. Digamos que as ideas básicas compúxenas todas moi cercanas no tempo. Despois dilatouse o tema da produción, da mezcla, o cambio de sello e demais. Pero intento facelo así, non? A progresión, bueno, pois é o que é. Creo que tamén hai que saber vivir os momentos malos e os momentos oscuros. E, bueno, sacarlle, pois, tamén sacalos fora ca música, pois é fantástico, non? A min, Flores, Tecno e Poesía, eu sabía que iba a ser un disco super oscuro, sabía que iba a ser un disco que non iba a levar ao directo, que non iba a apetecer, que iba a haber un par de cancións un pouco esperanzadoras, pero que o resto era bastante duro de escoitar. E aínda así un disco que lle teño moito cariño, non? Porque vivín ese momento, pasei por el, fixen ese disco e aí está, non? E igual o día de mañán vexo e digo, joder, vaya happy flower, non? Que estaba nese momento, pero é así, non? Xa está. E o que estou facendo agora, pois tamén vai nesa liña de bastante optimista, quizáis un pouco máis calmada, porque tamén estou máis tranquila, non? Pero bueno, sí, ao final saber atravesar todos os momentos que che van vindo si podo seguir facendo cancións con todos eles, pois fantástico. Mira, iba a Non contar. prometo que vayan a ser todas super alegres, pero A ver, a vida é así, tá ben? A vida ten subes, así. ten baixas e se oxalá puidases ser todas as cancións alegres, tamén che digo, están os cantautores aí que todos os cantautores son cancións de desamor, de penas, de mal, pois xa está, o sea, a vida é así e a música é o reflexo absoluto da vida. Mira, justamente Mm. no día no que estamos grabando esta conversa, gravei unha conversa que a xente puido ver como 2 ou 3 antes que actúa con Bernal, cos valencianos Bernal, e les preguntaba o que che vou preguntar, que nunca pensara neso, que os cantantes, non, a xente que facedes música, sodes un pouco, entre comillas, con moitísimos matices, pero sodes como actrices, non? Como actores que cando vos subides ao escenario, pues isto que estamos a falar, non? Que, claro, ti escribes unha canción nun momento vital, escribes a canción para soltar unha pena, para soltar unha alegría, para contar unha cousa. Claro, ti ahora dicías ese disco un pouco máis oscuro que xa sabías que non o ias a levar ao directo, pero se, por exemplo, o tivese que levar ao directo, claro, terías seguramente que antes de poñerte a cantar, ou antes de ir ao escenario, antes de empezar a canción X que sexa, facer un exercicio de volver igual a un punto tan negativo ou poñerte nun punto negativo para poder interpretar as cancións como realmente o piden, ¿no? Que é un pouco así, ¿no? Mm, Non sodes actores como sí, tal, pero sí que hai ese punto de interpretar da forma que a canción realmente o pide. sí, pero bueno, tamén sempre lle podes dar unha volta, non? Despois. Ou podes cantalas como un recordo, non? Como pues, ese punto de melancolía, mira en que momento viví, non? Podo contarcho tomando un café, aínda que agora este ben, non? Pois que a música é un pouco mesmo, non? Em, pero tamén igual que lle pasa ao público que cando escoita o primeiro acorde dunha canción triste que coñece, automáticamente o transporta a un momento, a un recordo ou a unha etapa da súa vida, cando estás no escenario e sona ese primeiro acorde da canción que vas facer é como, vale, este é o mood, sabes? Como que te metes, a min pásame, sabes? Entro automáticamente nese mood, no mood desa canción, visto dende a perspectiva actual, non? De como estás agora, aínda que a canción sea triste, non? Pero xa non só é tristeza ou alegría, non? De repente tes un repertorio máis liviano e tes unha canción protesta, imagínate, non? Pues nese momento, en canto empeza a canción, poste combativa, non? Sí. Non pode, entón é como, penso que é un pouco automático. Sí que hai un pouco
de interpretación, pero sería como interpretación do método, non? Como que te metes, non falseas, sino como que escoitas ese acorde e xa estás dentro. É que dicíame os de Bernal, dicíame que moitas veces cando acaban, que a veces se sinten como depende das cancións que do momento que toquen, os elis que toquen, como acaba, se meteu tanto na pena ou lembrou tanto as cousas negativas que acaba o concerto, foi un bolazo, que os primeiros minutos está como mal, pero de tanto que se meteu ou lembrou todo o malo, ten que estar tamén fastidiado, que des un bolazo, como está todo pena, que estés aí un pouco ca pena. Mira, por ir rematando, ti agora comentabas, non é unha pregunta sálvame, nin lógicamente que expliques o motivo, non? Pero ti decías un cambio de discográfica, isto pasa, se cambia de discográfica, polo que sexa. Pero eu a pregunta que te quero facer non é tanto polo cambio nin nada, sino por estas cousas que ti dices que se dilataba a saída do disco tamén un pouco por ese cambio e demais, estas cousas ocultas tamén que hai no mundo da música, non? Cambio de discográficas, temas contractuales, publicación, subir a plataformas, todas estas cousas que non se ven e que son quizáis do máis complicado que tes os artistas, non? Todas esas burocracias, todas esas cousas que hai detrás que lastran moito e que é difícil, non podes centrar 100% na música, non? Con todo o que sucede, non? Que a veces, imagino que ten que ser complicado a veces de seguir, non? Sí, sí, é complicado. Bueno, dende aquí mando un saludo a Alan e todo o equipo de Raso, con que sempre estarei super agradecida, apostaron por min dende o principio e adoro o que fan e fano moi ben. Pero bueno, foi un punto de cambio, de cambiar un pouco por probar tamén, sin máis, non hubo máis aí no asunto, non? Pero sí que é certo que a min personalmente cánsame todo isto. E por eso creo que o máis importante é traballar con xente que teñas bo rollo, porque vas ter que, sobre todo cando é un proxecto en solitario, como o meu caso, tes que tomar 10.000 decisións sobre todo, sobre fechas, sobre portadas, vídeos, fotos, sonido, mezcla, máster, non sei que, eh, é un rollo, non? Entón, se as persoas cas que traballas, que ata o día de hoxe, tanto de Raso como con Discos de Menta, estou encantada, son xente guai, ca que tes bo rollo, pois facilita todo moito, non? Aínda así, quita moito tempo. Todo isto quita tempo, pero ao final, bueno, pois o que hai, non? As redes sociales, todo isto é un berenjenal que ás veces pois restan enerxía para despois facer cancións, non? Que é o máis importante. Entón, eu intento ir dosificando para que as miñas ganas de facer cancións se manteñan, si pode ser, toda a vida, non? E para iso sei que teño que quitarlle enerxía, pois, a outras cousas, non? Delegar, ou darlle menos voltas a esta foto ou a isto, tal, e tirar para diante, non? Pero sí, sí son cousas que toda esta burocracia e tal, que cansan, que quitan tempo e que hai que saber levalas un pouco con eso, dosificando. É que a min un día molaríame poder facer un programa enteiro sobre estas cousas que os artistas puderes falar largo e tendido sobre redes, sobre discográficas, sobre tal, pero por este punto de que, joder, é cansado porque son moitas cousas que vos quitan horas de poder compoñer, de poder gravar e eso é moi difícil, por certo, encántame a taza. Ah, O sea, antes a mí me parece maravillosa. E aparte, é curioso, ¿no? Porque eu teño unha taza, isto non sei por qué, pero bueno. Bueno, ahora xente vai a ver un pequeno corte, porque estive ahora mirando rapidamente como se cortou, porque houve un problema, e é curioso, porque estamos falando de tazas, eu iba che falar da tua taza, non dixenche que me molaba, e eu iba a ensinar a miña taza que pon Game Over, e xusto foi dicir a miña taza Game, e cortouse, foise no ordenador, que é como, vale, non sei se eu non quero pensar que o destino existe, pero foi como, entón creo que esta taza nunca vou usar máis mentres este gravando conversas. Creo que non a vou usar máis. Pero bueno, non che quero roubar moito máis tempo, creo que che iba a dicir despois de ensinar a miña taza, que non vou dicir de que é, para non tentar a sorte outra vez. Vouche facer as últimas preguntiñas, xa moi rapidamente. veña. A primeira é un pouco obligatoria, a última que vai estar directamente relacionada co proxecto, que é un pouco a posta en directo
deste traballo, un pouco a túa idea do que vai vir agora, un pouco como, bueno, como tes en mente ou como te gustaría que fose esta seguinte etapa do proxecto en canto a xa ter este traballo publicado. Pois, en canto ao directo, a verdade é que, aínda que cos outros traballos iba sola no escenario, neste, dende o principio, quixen que non fora así. Quería levar algún músico no escenario, entón, pues, bueno, falando con xente, un pouco vendo cousas, quedei con algunha xente para tocar e demais. Creo que o que vai ocurrir no escenario serei eu máis unha persona tocando a batería. Ese creo que vai ser o formato. Que guai. Eu máis batería, sí. E creo que un pouco é tamén porque ao final é o meu instrumento, e para min o sonido da batería en directo, cómproche un piano pregrabado, cómproche un sinte, cómproche moitas cousas, pero a batería, si podes, é outro rollo. E a enerxía que transmite un instrumento tamén, pois que, pois eso, transmite moita enerxía polo visual, polo movimento e demais. E eu como pois tamén veño de aí, creo que por eso me decidín a facelo así. E serei eu e batería. Que guai, porque non... Sempre que se poida, claro. Claro, que isto, lóxicamente, por temas cartos, por temas logística, por moitas cousas, non sempre se pode, e hai moita xente, lóxicamente, que non leva música en directo, e é precisamente un dos motivos principales é o non poder levar, porque oxalá seguramente que todos se pudeses levar 1000 instrumentos, 1000 cousas, levabades todo o mundo 1000 cousas, pero mola porque non é tan habitual, non é máis habitual levar unha guitarra, levar o baixo, e ti a batería, o sea, me encanta, me encanta Sí, ese punto. sí, creo que creo que vai quedar moi ben. Por las probas que fixen con algunha persona aquí en Barcelona e tal, vai quedar moi ben, vai haber moitas cosas, obviamente, lanzadas e demais. Eu levo, pois, un sampler, boca guitarra e demais. Non sei se quizáis en algunha canción usarei o Omnichord tamén, que é un instrumento que me fascina, bueno, teño aquí, que usei tamén para compoñer partes do disco e demais. Pero sí, en principio vai ser así, vai ser formato dúo, eu máis batería. Que máis a batería, eu vin, por exemplo, fai pouco a Grande Amore, nun concerto especial que fixo no Colón aquí na Coruña, que levaba a banda completa, que un pouco algo que levaba querendo facer, e claro, levaba a batería en directo e saca a banda completa con guitarras, con baixo, ca batería todo en directo. É que, claro, dá outra característica, dá outro, Sí, totalmente, cambia totalmente. Eu moito. tamén teño exemplos de proxectos que a veces van sin e a veces van con. Eu vin aquí hai 2 anos, creo, a Roju no Sonar, e levaba banda con batería e eso sonaba que era unha pasada, ¿no? E de repente proxectos, por exemplo, como Dan Deacon, que é un músico que eu admiro absolutamente, casi todo electrónica, de repente cando vai con batería é outro rollo. Sí, a min. Así que nesas estamos, sí. Pois, oxalá, en canto a eso, que poidas xerar moito, oxalá que o destino te traiga por aquí, por Galicia, por Coruña, por moitas cidades, que eso será absolutamente Seguro que maravilloso. sí, seguro que sí. Xa hai cousiñas Xa faladas, hai, así que sí, seguro que sí. pois, xete, atentos ás redes, atentos a todo o que vaya publicando en canto a novas datas, e agora vou xa cas dúas últimas preguntas, as dúas últimas cousas. A primeira, xa diches nomes ao longo da conversa, pero se tiveses que quedarte con 2, 3 proxectos que para ti agora mismo son como imprescindibles, ou que digas, buah, tedes que escoitar isto sí ou sí porque vos vai a volar a cabeza, quenes me dirías? Em, 2, 3, Pois mira, xa que o acabo de mencionar, diría a Dan Deacon, paréceme un produtor extraordinario. Diría, Andrés do Barro, diría, É que é vou difícil, vou é vou difícil. decir eses 2. Quedaste Vou con decir dous. eses 2.
así, dou pistas un pouco de como pode ser o meu próximo disco, Dan Mm, Deacon e Andrés do Barro. interesante, Pouca interesante, interesante. Mira, un ben. bo cóctel, un bo cóctel, sí. Mira, ahora sí, vouche facer o último, xa antes de despedirte, que son as preguntas clásicas da miña canle. Non son, como sempre digo, moitas veces digo, non son as preguntas clásicas de Broncano na revuelta, por dúas razóns, como sempre digo. Non vos vou preguntar a vos por cartos, porque estamos falando que sois proxectos autogestionados, proxectos que estades aí no underground, que estades aí loitando. Entón, claro, preguntar por cartos, pois cando vides sacar o disco, pois, claro, será decir, non, teño menos 10.000, menos 50.000, ou a saber o que, entón non creo que sexa pertinente. E despois está a outra pregunta, que é a das relacións sexuais, a das últimos 30 días e tal, que eso xa non é tanto por vos, senón eso xa igual é por min, porque igual que a resposta que poidades dar vos vai me afundir a min. O sea, o peor que digades vos, eu vou dicir, hostia, que mal. Entón, sabes, por respeto a vos e por respeto a mí mesmo, non copio o Broncano, que o podería copiar, me daba igual, pero non. Eu teño as miñas propias, que son moito máis importantes, porque son un test psicolóxico, vale? Wow, Vamos a non, saber non aprobo seguro. se Ángela Pardal é unha psicópata ou non. Cuidado, porque Wow. parece así moi tal, pero é peor incluso, as preguntas xa verás. Porque hai que cenar, non? Vamos a imaginarnos, hoxe, dentro dunhas oriñas, tes que cenar, e na casa, única e exclusivamente, tes cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, sin lactosa, con lactosa, o que sexa, pero cereales con leite. E a outra opción que tes para cenar é ir a un restaurante, a un bar, onde van facer a túa comida favorita, esa que matarías por ela, vale? Pero con dous condicionantes. Unha, tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial, e a outra, que o lugar en cuestión, o restaurante en cuestión, as condicións higiénicas, hai cucarachas, hai ratas bañándose nas sopas, deste estilo. Que prefires das dúas cousas? Eu quedo na casa cos cereales con leite, sí. Na casa eu estou moi ben. E que vai primeiro? Os cereales ou a leite? Os, que voto primeiro os Sí, cereales? primeiro os cereales, Sí, sen dubidalo. pero vamos, sempre. A conciencia absoluta. Sí, sí, total, total. Vale, aí queda esa resposta. Vouche fazer a segunda pregunta. Quedas aí ca túa familia, cos teus amigos, ca túa xente, con quen sexa, pides unhas pizzas para cenar e vas por aí de bolo, vas a un concerto, vas a salir, vas a tomar algo e volves, pois de madrugada, primeira hora da mañán, pois, igual, posiblemente, quizáis despois de tomar algunha vida espirituosa ou non, pero volves de madrugada, non? E volves con fame, porque un cando volve ás 4 ou 5 da mañán sempre ten un pouco de gusa. Sobrou pizza da noite anterior. Contemplas comer esa pizza a esas horas intempestivas? Sí, E como a comerías? Fría ou a quentas? fría. Sen dubidalo, xa tamén Sí, chegas esa pizza e pa dentro. para dentro. Sí, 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 total. Vale. E última pregunta. Tortilla de patacas, con ou sin cebola? Ou dache igual? Con cebola. Con cebola. Se, Sí. se non tivese cebola, a poderías comer igual? Home, sí, claro. Vale. E como teria que estar feita esa tortilla? Un mazacote que podría usarse para terminar a Sagrada Familia dunha vez? Un punto intermedio? Ou estilo Betanzos que navega a pataca no ovo? Como a prefires? Pouco feita, sí. Estilo Betanzos. Estilo Betanzos. Tampouco que sea eso, ¿sabes? Un desparrame, pero sí, pouco feita que chorree. Pois, despois de analizar os resultados, que como sempre digo, son resultados basados en estudios de universidades tan importantes como a de Malpica de Bergantiños ou a de Carballo, que son universidades que non existen, pero que eu pagueilles, imagínate, saliume un coach destos en Instagram e díxome, facemos cursos, eu pagueille para que me fixesen o estudio, tes un 15% de psicopatía. De pouco, Que é non? pouco, por qué? Porque a tortilla de patacas con sin cebola, prefires con cebola, pero sin cebola non te importa. Aquí é pouco feita, son decisións dunha persona normal e decente, corrente, que non ten nada malo. A pizza se come sempre cando se chega a esas horas e sobre todo se come fría, non hai dúbida absoluta.
Cereales con leite son unha cena moi boa, pero aquí ven o punto que che deu a psicopatía, porque sempre, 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 e non o digo eu, o dicen os estudios, vai primeiro a leite e despois van os cereales. Vale, algo tiña que ter, non? A ver, nadie é perfecto. No, Unha persona dende 0% logo. psicópata, ai, Sí. como as cancións perfectas, dame un poquinho de Bandera imperfección. roja. Dame un poquinho de Bandera perfección. roja, sí, sí, total. Ángela, despois deste, é curioso como as entrevistas poden ser, o sea, as charlas poden ser relativamente boas e acabar desta maneira encántame, porque é como, que sei, acabamos así, con estas preguntas que non Claro. teñen ningún tipo de sentido, pero hai que darlle sempre un final a todo. Ángela, mil gracias por ter pasado por aquí, mil gracias por ser como eres, mil gracias por este disco que ves de publicar, gracias por un proxecto musical que considero que ten moitas cousas orixinais, non distintas, orixinais, e que creo que fai falta xente como a ti na vida e na música. Moitísimas gracias e gracias a ti por contar conmigo, é un placer enorme, paseino moi ben, espero que nos vexamos pronto seguro por aí en persoa. Eu teño unha máxima absoluta ca xente que vides por aquí. Se vos puiden ver en directo antes, vale, non, xa está, vos vin e cumplín un pouco e depois quero volver a veros, pero xa vos vin. E se non vos vin en directo, como é o teu caso, a miña máxima é que cando poida, sempre, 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 mínimo unha vez, toda a xente que pasades pola miña canle, teño que vervos en directo. Así que, oxalá se poida dar eso Oxalá pronto. que sí. E a toda a xente que Ben, viu ben. a conversa, xente, como sempre, lembrarvos que o máis importante desta charla é escoitala, lóxicamente, vela, pero o máis importante é que vaiades aos perfís de Ángela, vaiades escoitar a súa música, vaiades escoitar ese Caída Libre, no, ese Campo Caída, este disco que acaba de publicar, os traballos anteriores, que vaiades a darlle moito cariño, se vos mola a súa música, spameade, poñede en historias que vos gusta a música, en grupos de WhatsApp, xente escoitade isto, falade moito dela porque é o mellor que podedes facer, porque se vos gusta algo, compartido, aparte da música compartida, a xente é a hostia. No que respecta a Canle, se chegachedes aquí porque vides de parte de Ángela, eu teño a estas alturas 245 conversas publicadas, non foi falta que as vexades todas, pero sí que me gustaría que entrades, bueno, na miña Canle, no perfil de Spotify ou de YouTube, vexades os títulos a xente que pasou por aquí e vaiades escutar a súa música. Non vexades as conversas, dame completamente igual, pero buscade a música da xente que pasou por aquí, que estou segurísimo que ides encontrar proxectos que vos van a gustar moitísimo. E dito isto, vémonos nas seguintes conversas, ven un final de mes de febreiro, xente, que cuidado, telita o que se viene en este mes, o que se vai vir en marzo, que hai un par de bombitas moi guapas. E como digo xa, para despedir, es que cóstame despedirme, xa son estas personas que cando se despide cara a cara ca xente tarda 1000 horas, pois aquí o mismo. Pero, dito isto, hai unha cousa que creo que vas a estar de acordo comigo, non, Ángela, que tes comida e bebida e o corpo vai aguantar, non ten os nutrientes e ti podes vivir. Biolóxicamente vas a vivir, o corpo ten o suficiente para poder subsistir. Pero se lle quitas a música, os días son máis complicados, verdad? Así que, xente, Total. vémonos na próxima conversa, pero vémonos, sobre todo, onde haxa música en directo. E se esa música é a de Ángela Pardal, pois mellor que mellor, xente. Ata a próxima. Chao, chao.